Tras unha estadía moi enriquecedora chea de momentos inesquecibles, pero tamén de tempos difíciles, como o de vivir dende a distancia o terremoto que devastou o seu país, Esgui Alcaya e Ulcu Cosdas poñen fin á súa experiencia como voluntarias en Lousame. Cuando yo veo este video, todo estos 10 meses pasaba muy bien y con mucho apoyo, mucho amor. Estoy muy feliz de ver a todos mis seres queridos aquí. Lo pasé muy bien en Galicia, en Lousame. Estoy aquí siempre muy contenta y siempre me recuerda a mi infancia. Me iré con muy buenos recuerdos de aquí. No acto ao que asistiron máis dun 100 de persoas, as dúas voluntarias recibiron o Youth Pass, un documento que certifica a aprendizaxe adquirida ao longo dos 10 últimos meses. Ademais de numerosos compañeiros e veciños, o acto contou coa asistencia da directora xeral de voluntariado da Xunta, que puxo a Lousame como referente do voluntariado en toda Galicia. As dúas mozas finalizan así unha estadía repleta de actividades en colaboración coa veciñanza. Temos moitísimas actividades, como vos ben sabedes, enumerou varias, a nivel deportivo, a nivel cultural, a nivel social, e elas acompañaron e fixeronse querer por toda a poboación a donde foron e donde estiveron en contacto cos veciños e cas veciñas. A última destas actividades foi precisamente unha andaina solidaria en beneficio dos damnificados polo terremoto en Siria e Turquía, país este último o que retornarán o próximo luns.